Indignación no seo do Partido Popular de Ribeira despois de que ningún dos seus 10 concelleiros teña sido convocado á comisión informativa previa ao pleno do xoves, no que se debaterá a proposta do POS. Esta mesma mañá a súa voceira denunciaba que non tiña notificación algunha da xuntanza que coñeceu pola prensa. Despertamos pois esta mañá coa sorpresa a través da prensa de que esta mesma tarde son as 10 da mañá agora mesmo e o Grupo Municipal do Partido Popular, estamos falando de 10 concelleiros de 21 que ten a corporación, pois non ten ningún tipo de notificación de que esta tarde se celebre unha comisión informativa extraordinaria no Concello de Ribeira. Dende logo, pois nos parece de novo sorprendente este xeito de traballar do tripartito, completamente pois opaco, pouco transparente, dende logo pois cun diálogo nulo, cando temos un tema tan importante como é a aprobación do POS da Diputación, para o que xa fixemos pois a nosa proposta con 22 iniciativas. Di San Pedro que esta forma de actuar xa ven sendo habitual por parte do goberno ribeirense, o que acusan de escurantismo e falla de información co fin de obstaculizar o labor fiscalizador da oposición. Pois o que non é de recibo para nada e me parece completamente insultante é que nos teñamos que enterar pola prensa hoxe a mañán de que hai unha convocatoria de comisión informativa extraordinaria para esta tarde. Dende logo o Partido Popular a día de hoxe carece de ningunha información, ningún dos 10 concelleiros ten no seu correo electrónico notificación de que se vaya a levar a cabo esa comisión informativa e, polo tanto, pois teremos que tomar medidas conforme a este xeito de actuar do tripartito que unha vez máis volve a demostrar que é absolutamente dictatorial e que vai por libre, sin contar absolutamente con ninguén e, dende logo, desprezando a tantísimos ribeirenses que puxeron a súa confianza nos 10 concelleiros do Partido Popular.